Bueno, completando un pouco o que dixo Mari Carmen, en todo caso estamos ante unha medida que non significa máis ca un desmantelamento do que van ser os servicios públicos, é dicir, unha volta máis de torca ao que ten que ver xa ao deterioro e mesmamente a privatización dos servicios públicos, non? Mesmamente todas as perspectivas, os augurios peores estánse levando a cabo neste momento, non? No seu día, cando combatimos a última reforma laboral coa folga xeral do 29 de setembro, xa era obvio que aparecía no propio decreto que daba soporte legal á reforma laboral, pois xa aparecía esta posibilidade, non? Esta posibilidade, pois como vedes, casi podemos decir que vai por vía de urxencia na medida que xa pretenden desenvolvela agora con este proxecto de Real Decreto, non? Realmente estamos ante as prácticas máis nocivas que se están a cometer no que son as relacións laborais, non? Se no seu día xa condenamos a creación destas empresas de traballo temporal para algúns sectores da produción ou do mundo do traballo, que decir cando se fai uso desta ferramenta nociva no que ten que ver con relacións laborais pola propia administración, non? Pero tamén temos que decir que estamos no primeiro chanzo. Sin lugar a dúbidas que se neste momento aparece limitado a certas funcións e a desempeño de certos traballos ou de certos sectores, está claro que todo indica, como ven sendo común nos últimos tempos, que sea o primeiro chanzo para ir avanzando neste sentido e mesmamente ir ampliando a cobertura, a posibilidade de cobertura mediante o que son as empresas de traballo temporal. Así foi no seu día coa creación, como se foi ampliando, e agora vemos como se introduce na administración pública, como se introduce para certos ámbitos e sectores, pero como decía, seguramente non se van a quedar aí, non? Bueno, isto hai que contextualizalo evidentemente en todo o que significa adelgazar, en todo o que significa destruir os servicios públicos, co que leva consigo de precarizar as relacións laborais, precarizar mesmamente tamén o que son os postos de traballo, pero o que tamén é fundamental, a calidade dos servicios, non? A ninguén se nos escapa que ante as privatizacións e agora, pois un avance máis, que non só se vai a externalizar un servicio ou se vai a privatizar un servicio mediante unha empresa, senón que evidentemente a administración pública vai a recabar pois a traballadores e a traballadores a través de empresas que nin siquiera teñen ningún tipo de cualificación e mesmamente poden ser, primeiro, que os prexudicados son os propios traballadores e traballadores e segundo o propio servicio, non? Pero hai que dicir que este contexto, eso, dase nunha destrucción permanente de todo o que é o público, desvalorizalo e ao mesmo tempo dar unha visión social de que os servicios funcionan máis coa súa privatización, cando sabemos todo o mundo que é sentido contrario á realidade, non? Pero hai que dicir que non deixa de ser paradoxo que nun contexto de que non hai ofertas de emprego son raquíticas, non? Nun contexto que se limita a taxa de reposición de efectivos ao 10%, é dicir, que non se pode haber ofertas de emprego máis do 10%, agás o 30% en sanidade e no ensino, pois que non pode haber unha oferta de máis de 30 daquelas vacantes que se producen en calquer ámbito, non se pode facer unha convocatoria máis do 10%, ao mesmo tempo se estea legislando para que entre na propia administración as empresas de traballo temporal, non? Ou mesmamente cando que non se nos ten tampouco que escapar de que se están a reducir numerosos servizos e numerosas prestacións e cando son deficitarios servicios como pode ser neste momento a sanidade, como pode ser o ensino, que estamos nunha plexa permanente a respecto de cubrir as necesidades dos propios centros, non? E tampouco non se nos debe de escapar con este proxecto de lei realmente que unha vez máis estamos ante o proxecto de lei que nin siquiera ten en consideración a estrutura do propio Estado, non? Unha estrutura que, como sabedes, evidentemente, supostamente ten algo de descentralización e que, sin embargo, vai se levar a cabo un proxecto de lei que non sepamos nin siquiera negociado ou consensuado
coas distintas administracións autonómicas, non? Nese sentido, pois tamén votamos de menos que o actual presidente da Xunta pois algo terá que dicir en relación con isto, non? Porque é evidente que como máximo responsable do goberno do noso país, pois supostamente se tuvera unha sensibilidade contraria estaría rexeitando este proxecto Real Decreto que o que vai a facer é empeorar a calidade do servicio ali onde se aplique e por outro lado pois tamén empeorar as condicións de traballo, non? Bueno, isto é un pouco que completando un pouco xa o análise que facía queda a aplicación para as distintas administracións. Sí. É dicir, o que completaba o americano, en todo caso, nós, evidentemente, como CIGA, imos intentar por todos os medios que non teña efectividade este proxecto Real Decreto na Galiza, en ningunha administración pública galega que realmente non asuma na práctica, porque o que non está é obrigada, aquí o que regula é a posibilidade, pero evidentemente non obriga a ningunha administración a efectivizar pois o uso de empresas temporais para realizar diferentes traballos. Por lo tanto, nós o que agardamos é que a Xunta de Galiza, todas as súas consellerías non fagan un uso desta prerrogativa e mesmomente tamén mostren contraria a que se introduza na administración pública estas prácticas que son prácticas nocivas desde o noso punto de vista, non só desde o punto de vista laboral, que son relacións laborais dos traballadores e traballadoras, senón mesmomente nocivas tamén para a prestación dun servicio público. E hai que dicir desde o ámbito do propio ensino que evidentemente está, como aparece aquí definido, podría haber o servicio de transporte escolar ou mesmomente o do conservación dos edificios que se podría facerse cada hasta a través das empresas de traballo temporal, non? Pero xa digo, nós desde aquí queremos exixirle non só a Consellería de Educación, senón a todas as consellerías, a todo o Goberno galego, a Xunta de Galicia, que evidentemente non aplique este decreto, faga o inservible, faga polo tanto non efectivice na Galiza, non? E tamén facemos extensiva evidentemente o que ten que ver a todas as administracións sexan locales ou mesmomente a fundacións, consorcios e demais, porque sin lugar a dúbidas moitas veces tamén quen está ao frente da propia administración o único criterio que ten é o aforro, prestar servicios aínda que teñan o menor rendemento social posible e sin ter en consideración ni moito menos a calidade do mesmo e, como dicía, nin as relacións nin as condicións de traballo de que nos presta, non? E, bueno, nada máis, se tedes algún tipo de pregunta, pois estamos a vosa disposición.